Prioriño, Prioriño pequeno frente a Prior, non? Que é o grande. Pois sabedes como bautizaron desde a autoridade portuaria? O Ministerio de Fomento, Prioriño chico. Porque es como el chotis, ¿no? O sea, yo aquí mando. O sea, bueno, pues un macarra calquera funcionario da autoridade portuaria, Prioriño chico. Depois entereime que é para revalidar o nome dun peurao que está dentro do arsenal militar que chaman, como se chama? El muelle chico ou algo así. Mirade que niveis de obsesións, non? Bueno, todo isto nos pode revelar a historia do país, como os vosos apelidos. Vos, se vades a rastrear a historia dos vosos pais, os que vos chamedes Seixos, digo eu que atoparedes en un momento determinado indo para atrás, que era Seixo, pero no documento parroquial, Eu estou por asegurar que incluso moitos dos que nos chamamos Rodríguez, se vamos para atrás nos atoparemos en moitos casos que seríamos Rodríguez. Isto, bueno, pois isto é revelar a historia do país. Primeira cuestión. Segunda, que claro, daqui se deriva a memoria histórica de que temos unha lingua propia e originaria. Vos podedes falar o que queirades. Ora, tedes que recoñecer que é unha alienación terrible para unha sociedade, pensar que esta sociedade ten como natural originariamente o español, e que iso é, vos dades conta que se logran esa confusión mental, é como non ter base, estar montado nunha mentira. Ti ora fala o que queiras, como se falas inglés, pero científicamente, socialmente, ideolóxicamente, tes que saber. Vos dades conta de onde ves, que criamos nós? Nós non criamos o español para nada, señores. Somos falantes adheridos a ese idioma. Entón, isto é fundamental, incluso como mera cuestión, se vos queredes de non estar enfermos psicolóxicamente, psicosocialmente, as cousas hai que telas claras, ser racionais. Segunda cuestión moi importante. Terceira, a concepción do mundo e da realidade diferente. Bueno, cando eu estou falando unha lingua así, está claro que teño unha versión ou unha visión das cousas que non é exactamente igual á do español. E a prova está que falando en español, vichedes a resistencia que hai mesmo por español falantes xa unilingües en Galiza, agora cada vez nas vosas xeracións se nota menos. Pero na miña era imposible non ver un español falante culto que non dixera coge el niño en el colo, esmaga el verme, ai, tes tan riquiña, bueno, iso é porque hai cousas que costa moito traballo derrubar, porque é unha concepción, incluso afectivo, sentimental, de interrelación coa xente tan diferenciada, que incluso as cores, Bueno, pois isto creo que tamén é interesante salvelo. E despois hai tres factores para min claves. O acceso a unha lingua como a nosa é o acceso a unha cultura literaria e artística e científica que de verdade que é un contraste tremendo coa cultura española a nivel da humanidade. Moitas veces é antitética. Cando vos ledes, por exemplo, a toda a xeración nós, estades lendo a antítesis perfecta da xeración de 98. Pero perfecta. Colledes un Ortega y Gasset e un Castelao e é a cara e a cruz dunha moeda. Por que se quere privar a xente do acceso a unha delas? Por que? É que é terrible. Por que con descoñecimento e con ignorancia? Por que vamos a descoñecer cal é toda a nosa actividade artística, a nosa actividade musical? Por que vamos... E a lingua é un vehículo de acceso e de práctica, precisamente para crear arte, para crear ciencia, para crear cultura. E nós temos unha historia nese sentido ao que podemos acceder, que significa a vontade de existir como tal, de existir diferenciadamente. E hai, despois, dúas cousas que son importantísimas. Se eu falo así e vos me respostades así, estamos creando un espacio de comunicación propio. E vos sabedes que un espacio de comunicación propio, ainda dentro do espacio universal, é un espacio de decisión propio tamén. Se eu habitúo a un grupo a interrelacionarse así con diferencia, entón nós tamén somos un colectivo que vamos ter os nosos criterios. Situámonos no conxunto da humanidade desde unha perspectiva propia, non coa perspectiva de outros. Claro, isto é o que lles preocupa moitísimo. Crear espazos de comunicación que acaban sendo espazos tamén de definición e espazos de poder. O que vos decía antes, bueno, claro, a lingua leva efectivamente á creencia de que somos un pobo, e iso que non se quere, non? E por último, claro, a escola. Pois mirade, desgraciadamente e inevitablemente, a escola é hoxe o único lugar vehicular que temos, e además competencialmente, que ten a Xunta de Galiza, para promover o idioma. E ademais nunha etapa que é precisamente a etapa formativa. Entón, xa sei que é unha distorsión, porque depois a sociedade vai por outro lado.
Entón, unha cousa é que haxe que facer tamén os cambios na administración de xustiza, nos servizos todos, e outra cousa é que competencialmente o goberno autónomo actual, o lugar privilexiado que ten, incluso desde o punto de vista constitucional, é un sino para facer unha promoción prácticamente ao 100% si quere. Aí está o caso catalán, o caso balear, como PP gobernando, señores. En Baleares é que a inmensa maioría do ensino obligatorio está en catalán. Gobernando PP, non a hora de que goberne este... co PP, con a señora Munar, con todos esos señores. En Valencia, nos lugares que son valenciano parlantes, que se chaman catalán parlantes, o ensino é unilingüe. Depois en Valencia, capital, e por aí é un desastre. Pero o resto é que, e son os que son. É dicir, que afortunadamente despois hai tamén unha base social que provoca distorsións cos intereses políticos. Ora, eu vin en Valencia, como por exemplo, en sitios, en vilas importantes que viven da cerámica e tal, a clase media fala catalán cunha naturalidade, e entón é normal que o seu fillo na escola fale así. Que pasa en Galiza? Que como romperon esa adhesión, queren que se seña belixerante se eu falo español na casa con que mi niño vaya a la escuela en español. Por qué? Porque se perdeu a naturalidade do uso do idioma como un idioma coloquial, que eso é terrível. Eso é terrível. Cando unha clase social ten ese comportamento, claro que é vítima e pasto despois de cantidad de brutalidades. Eso a unha persoa que a conserva, pois, pode resultar máis natural. Por que o neno non vai falar así? Por que o neno non vai falar así? Non, depois que ya aprendan español tamén, pero que fale así, que máis ten? Entón, isto é o que nos estamos xogando e é o que hai detrás de toda a problemática educativa. Claro, entón, intentar restaurar un idioma cunha asignatura de galego, iso é imposible, se non vai acompañado do resto, porque é unha cuestión atitudinal, unha cuestión de espacio de comunicación, unha cuestión de contidos, o que é absurdo que eu intente convencer a ninguén a falar galego, se ao mesmo tempo ese non vai acompañado de coñecimentos de historia de Galiza, de coñecimentos de arte, de coñecimentos de cultura, de adhesión á realidade, de coñecimentos de economía, de ver que as matemáticas se poden facer, que é máis fácil dar unha clase de matemáticas en galego que unha de bioloxía, bastante máis fácil, e, por suposto, que unha de historia, bastante máis fácil. Canto máis abstracto seña ao léxico, máis fácil é dar unhas clases en calquer idioma románico. É máis, unha clase en francés de matemáticas, si quen está sentado aí sabe matemáticas, podemos asegurar que prácticamente entende sin saber francés. Ahora, léenche unha páxina de Balzac en francés, e como non saibas moito francés, vas dado. É o contrario do que a xente pensa. O contrario do que a xente pensa. Entón, bueno, a escola, volvo a repetir, é un lugar privilexiado. Ora, é certo que nin é único, nin pode ser único. Se intentamos manter o problema solamente escolar, depois me faltan os dereitos fora, e eu iso non vou esa situación non se vai a aturar. Pero eu quero que vos señades consciente de que estamos perante un problema social, colectivo. Non argumentedes nunca coa vosa casuística persoal, porque eso non ten un valor indiciario, pero non se van solucionar así os problemas, nin van mellorar, porque non estamos xulgando eso, nin a legitimidade das persoas a falar o que queiran. Non estamos xulgando eso. Estamos xugando a outra cousa, se se quere ou non que o idioma perviva, se se quere dotalo dunha base mínima e de dereitos, eso que está tan de moda, dereitos humanos, non? O sea, que en Haití teñen dereitos humanos, os indios teñen dereitos humanos, mentira, xa despois non nos respetan, pero aquí nesta mala ou boa conciencia occidental, non? E despois en Galiza resulta que persoas que son moi favoráveis teóricamente aos nenos que sufren na India, aos osos que tal, ás opresións da muller non sei onde, aquí pois son capaces de aceitar unha situación de violencia contra os dereitos humanos tan lamentable como que os galegofalantes non señan mínimamente respeitados na administración de xustiza, nunha escola infantil ou en outra parte calquera. Pero que vivimos? Nunha sociedade estranxeirizada? Isto é o que nos temos que preguntar. Esta é a pregunta do millón.